Estamos nunha reunión na que estamos traballando na elaboración dunha axenda urbana do que é a área funcional do Carballiño. Os 4 alcaldes entendemos que a unión e a realidade que temos dunhas infraestructuras inmellorables con autopistas cruzando a comarca con vías principais do que é a rede autonómica galega permítenos acadar un plan estratégico cunha funcionalidade que vai a permitir conquerir unha serie de obxectivos no ámbito económico, no ámbito social. Plantexamos os 4 alcaldes a problemática que temos ca vivenda, queremos que aí podemos xogar un papel de dinamización importante que nos permita ofertar vivenda para os nosos cidadáns e nun concepto de globalidade, nun concepto no que se lle vai ben a Cea, se lle vai ben a Piñor, se lle vai ben a Boborás, pois vai ir ben a Carballiño, vai ir ben a Boborás, vai ir ben a Cea. Por que? Porque entendemos cada vez máis que xa formamos parte do que vai ser unha estrategia de concepción provincial. Vamos tamén a ausencia, neste caso, do alcalde de Maside por motivos persoais, pero tamén é un dos concellos que se suma, neste caso, a esta estrategia, que, bueno, vainos, ademais de para poder obter fondos europeos, poder ordenar os nosos concellos e planificar de cara ao futuro e a longo e medio prazo pois cales son as actuacións máis urxentes para a mellora dos nosos municipios. E, como dicía o alcalde de Carballiño, entendemos que xuntos somos máis fortes e que unha estrategia global, ademais nunha comarca como a nosa, tamén situada xeográficamente e con tantas posibilidades, sendo a segunda zona máis poboada da provincia de Ourense, tras a zona, lóxicamente, de Ourense do seu perímetro, pois temos que traballar pensando ao grande e, sobre todo, pensando en poder traer os mellores beneficios para os nosos territorios.